Atendendo a convocatoria da plataforma veciñal Mina do Touro o Pino non, ou a propia plataforma en defensa da Ría de Arousa, entre outros colectivos, o BNG de Boiro fai unha chamada á participación este próximo domingo, na manifestación convocada contra o proxecto de megaminería do Touro o Pino, que terá lugar en Santiago, para así dar unha resposta contundente contra este proxecto, que consideran letal para a Ría de Arousa. Dende o BNG levamos xa meses concienciando a veciñanza sobre este problema que temos, polas repercusións que ten a mina de Touro, tanto económicas para os nosos sectores produtivos, porque os metais pesados veñen desembocar aquí á nosa ría, arrasando, xa digo, co noso sistema que temos de produtividade. Ten tamén consecuencias medioambientais, pois acaba tamén ca fauna e ca flora do río, e tamén unhas consecuencias sanitarias, pois temos que recordar que no Concello de Boiro hai parroquias que teñen abastecemento da auga do Ulla. Dende a formación alúdese tamén ao último informe de Augas de Galicia, que recoñece que os ríos e regatos que se atopan preto desta mina están contaminados. Unha evidencia máis, segundo eles, das consecuencias nocivas para a poboación que podería traer a reapertura da mina. Estas analíticas recoñecen que os ríos, os regatos que están en torno á mina, pois están contaminados, levan unha cantidade de metais pesados superior aos que son permitidos. Todos estes datos, evidentemente, están na páxina, para consultar, están na páxina de Adega. Quédalle, polo tanto, ao presidente da Xunta, a Feijóo, e aos alcaldes do Touro e do Pino, recoñecer que isto que están apoiando eles desde o comezo, que é a instalación desta mina, a reapertura desta mina, pois trae consecuencias nocivas para a poboación. Eu que lle pediría ao señor Feijóo, antes de que escape para Madrid, é que trate de solucionar isto, que non reabra a mina de Touro, porque desde aquí do Cabo da Cruz quero dicirlle que xa tuvemos bastantes problemas en fechas moi pasadas, o asunto do Iberpuerto, dos tanques do Ferrazo, e agora venos isto da mina, pero non pararemos. Eles terán, a Atalaya Mining terá moitos cartos e terá moito poder, pero nós temos os votos e a forza.